O que aquí brevemente vou comentar nesta tamén breve intervención, tal e como se me pediu, nos remonta a hai 127 anos. Mais podía acontecer no día de hoxe nos Estados Unidos, en Europa ou dentro, digamos, deste mundo expoliado no que vivimos para a maioría social en calquer ponto planetario. Estou me referir efectivamente daquelas movilizacións que nun 1º de maio, hai, como dicía, 127 anos, deron lugar ao asasinato, a brutal represión de miles de traballadores e traballadoras que deu lugar xustamente ao asasinato de 8 deles, que aquí deberamos, e despois cos seus nomes así o faremos, lembrar, igual que centos de homes e de mulleres que foron torturados, vamos dicer, presos, etc. En que contexto nos situamos? Hai 127 anos, de que estamos a falar? Bueno, pois estamos falando do último terzo do século XIX, onde efectivamente os ritmos de traballo eran especialmente duros e, en todo caso, submetidos a unha falta clara de regulamento, de leis, etc., que vincularan a esa maioría social, as traballadoras e os traballadores, co que eran os seus patróns. E desde esa perspectiva o patrón de xeito esclavista trataba a esa maioría social, a esos traballadores e traballadoras que, como efectivamente tanto Engels como Marx ben dixeran, xeraban un plusvalor, é dicir, a riqueza. Permitídeme unha parente, se digo porque repetidamente e máxime en tempos como os que estamos, dramáticamente, se di, e tamén se decía daquelas, non? Son os patronos, son os empresarios, e as empresarias hoxe por hoxe tamén, as que xeran de riqueza, non? E parece que a reparten coa maioría social, coas traballadoras e traballadoras. Isto é falso. E, justamente, a maioría social son as traballadoras, son os traballadores que producen riqueza. E, científicamente, justamente Engels e Marx, fundamentalmente, na que non só, pois falaban e teorizando xustamente esta realidade. E introducen aquel conceito, xa digo, que é o da plusvalía ou plusvalor. É dicir, iso que se cría, que se xera en base á forza de traballo aplicada polas traballadoras e polos traballadores, a partir xustamente, iso sí, normalmente, unha maquinaria posta no marco, digamos, de un espazo físico determinado da mão do patrón ou patrona. Normalmente, iso a súa vez derivado xa de cartos que a súa vez lle viñan de procesos de acumulación de capital anteriores, etc. Bueno, pois nese marco, nese último terzo do século XIX, cara ao 1800, justamente, 86, non eran poucas justamente as movilizacións, moitas delas escasas, de pouca, digamos, participación, pero bueno, en todo caso, naquel 1886, xa de maneira masiva e maciza, miles de traballadores se reunirían justamente en Chicago, en Norteamérica, para denunciaren justamente esas abusivas situacións ás que estaban, podríamos dicir prácticamente propias, insisto, da escravitude, submetidas esas traballadores e traballadores. Un tempo, por certo, onde, igual que a hoxe, aínda que en Europa non se vexa, existía o traballo infantil. Un tempo onde a maior parte das nenas e dos nenos, dito de outro xeito, realmente estaban facendo parte desa clase traballadora. Hoxe tamén, que pasa que non están tan visíveis e, digamos, os patronos e as patronas se cuidan máis, en todo caso, de que esas realidades non se vexan. Eu, en todo caso, vos remitiría ao caso de Bangladesh, hai pouco, un edificio que cae e que, efectivamente, morren centos de persoas, entre eles cantidade de nenos e de nenas, e que, bueno, pues está ligado a unha, ou varias incluso, por lo que teño entendido, importantes firmas. Podíamos falar de algunha firma con capital fundacional, vamos a decir galego, pero non estricto sensu unha empresa galega multinacional do téxtil que efectivamente a todos e todas se nos virá a cabeza, que efectivamente emprega mao de obra escrava infantil. Bueno, pois, nese contexto, efectivamente, no 1886, nas rúas de Chicago, concretamente na praza High Market, sairían, xustamente, concentraríanse, mellor dito, miles de traballadores e traballadoras que, facendo daquel inicio dunha folga xeral, pois procuraban acumular forzas para derrubar en grande medida esas condicións inhumanas propias, insisto, da escravitude naquel contexto.
E como efectivamente non podía respostar de outra maneira, como en grande medida a día de hoxe tamén acontece, o que pasa que con outros métodos, xa antes das folgas xerais, reprimindo de outros modos e demais, o capital, os patronos e as patronas, da mão xustamente dos poderes coercitivos dos que se valen estes e estas, reprimiron a esa clase traballadora consciente desa realidade. Eu vou ler justamente aquí unha pequena cita que empregaba justamente neste artigo para vermos exactamente de que xeito teorizaba, porque o inimigo, vamos a decir que temos enfrente, teoriza, e ás veces fiando bastante máis fino que a nós, teorizando en relación á necesaria represión que había que aplicar justamente a clase traballadora diante desa convocatoria masiva de folga xeral en Norteamérica e con grande epicentro en Chicago. Dicía concretamente o New York Tribune. Estamos falando dun medio de comunicación de Nova York e non xustamente de Chicago, digo, para vernos o radio, digamos, de acción desa outra parte. Aquí hai dúas realidades, están os posuidores, estamos os desposuídos e as desposuídas. Bueno, pois esa outra parte que temos enfrente, desde Nova York, dicía concretamente, estes brutos, os operarios e as operarias, só comprenden a forza, unha forza que poidan lembrar durante varias xerazóns. Efectivamente, estamos aquí para lembrar o que aconteceu aquilo, pero non só en pasado, sino efectivamente tamén en presente. Ese capital, con distintas formas, segue a estar aí presente, segue a empregar, digamos, esos medios coercitivos para reprimir justamente as traballadoras e os traballadores. E isto mesmo, que hai 127 anos, a través do New York Tribune, efectivamente se indicaba, se pensaba, se reflexionaba en aberto, hoxe tamén se segue a pensar. Na maior parte dos centros de traballo, as patronas e os patróns, os empresarios e empresarias, seguen, vaya redundancia, empregando o mesmo patrón, o mesmo xeito cuadriculado de actuar de maneira totalmente inhumana como é o sistema que eles, en todo caso, representan, é dicir, o capitalismo. A min, desde esa perspectiva, chamame moita atención cando se fala do capitalismo selvaxe, por exemplo. O capitalismo, en esencia, selvaxe. Non cumpre maior adxetivo. O capitalismo, en esencia, é así, selvaxe, inhumano, etc. Bueno, en todo caso, a partir do que foi aquela dura represión da clase traballadora, crianzas, cativos e cativas incluídas naquela altura, onde, e os citarei, Spies, Patson, Fischer, Engels, Link, Schwab, Knipp e Fielden, efectivamente foron sentenciados a morte e foron asesinados, a parte dos, como decíamos antes, e das torturados e torturadas, efectivamente se marcou un antes e o despois. O capitalismo non viu a súa queda. A clase traballadora non chegou, digamos, a ningún estadio de liberación que en todo caso é sempre desexável. Pero o que sí que é certo é que no imaginario colectivo, nos corazóns e na cabeza da clase traballadora internacional se marcou un fito de referencia. A historia é o que nos dá en grande medida, parte de perspectiva en relación justamente a procesos, a realidades que co paso do tempo se van desenvolvendo nunha liña ou noutra. Danos tamén unha cronoloxía para este caso, que nos axuda para comprendermonos mellor, neste caso como clase. E efectivamente se marcou aquel 1 de maio como data simbólica de homenaxe, en base a isto que sucintamente reseño, como data, digamos, como casa común cronolóxica das e dos traballadores. E efectivamente, pero a inversa de como o New York Tribune se expresaba, nos estamos hoxe aquí para justamente reclamarmos esa historia que é a nosa. E desde esa perspectiva, e remato, hai que agradecer justamente ao Bloque Nacionalista Galego, que máis unha vez está justamente dando lugar a un espazo como este, non só de palestra, sino de debate, no que despois posteriormente teremos oportunidade de compartir, digamos, conversa. Grazas e paso aos compañeiros a palabra.